moi bo día, señorías, señor conselleiro. Os orzamentos podemos decir que son algo así como o DNI dun goberno, que os números falan, e neste caso deixan en evidencia que a verborrea da propaganda coa que o Partido Popular e o señor Feijóo intentan vendernos un ano máis que estamos ante unhas contas históricas, teñen moito de propaganda e pouco de realidade. Eu casi diría así a modo de brincadeira, non? Si cada vez que o Partido Popular utiliza a palabra histórico conseguíramos salvar unha empresa, realmente hoxe o sector industrial gozaría dunha excelente saúde e non teríamos a miles de postos de traballo en perigo no noso país. Concretamente estamos falando de 16.500 empregos no sector industrial que están pendentes dun fío. Supoño que o Partido Popular non vai a cuestionar este dato, sobre todo porque é un dato que hai pouco que fixo público o presidente da Xunta, concretamente no encontro que mantivo coa ministra de Industria, coa señora Reyes Maroto, casualidades da vida en vísperas dunha folga xeral da Mariña. Un encontro que non sei se saben cal foi o resultado que tivo para este país. Cero solucións, absolutamente nada, nin para Alcoa, nin para Vestas, nin para ningunha industria en crise no noso país. E solucións que, lamentablemente, temos que decir, tampouco vemos nos orzamentos para 2022, que nin son históricos, nin van a ser a palanca que necesita o noso país para poder sair desta crise e enfrontar os retos tan importantes que temos por diante. Ao contrario, son os presupostos dun presidente ausente, empeñado en pensar Galiza en pequeno, xusto cando máis necesitamos pensar Galiza en grande, porque estamos nun momento extraordinario e vostedes presentan unhas contas ordinarias. Uns orzamentos deseñados para levarnos cara atrás nese especie non de paraíso que era esa bella normalidade en lugar de pensar que hai que levarnos cara ao futuro. Decía hoxe o conselleiro que os orzamentos funcionan e eu pregúntome en que funcionan. Funcionan para que teñamos máis emprego e de máis calidade, funcionan para que teñamos máis sanidade pública, funcionan para que teñamos máis industria, funcionan para que teñamos uns servizos públicos de primeira, funcionan para que teñamos máis residencias públicas para atender as persoas maiores, funcionan para que a xente nova teña máis oportunidades no país e non teña que coller as maletas. Non funcionan, señor conselleiro, son uns orzamentos que fan Galiza máis pequena e isto é un drama para o noso país. Estamos ante un proxecto de orzamento inútil. Inútil para a recuperación, inútil para asentar as bases dun novo modelo económico que debe basearse na ciencia e na innovación, inútil para frear a desertización industrial, inútil para reforzar servizos públicos como a sanidade ou a educación, inútiles para avanzar no coidado das persoas maiores e deixar atrás o modelo de facer negocio co dereito a unha vellez digna, ou inútiles para darlle un futuro á xente nova. Por exemplo, plantexarnos a oportunidade de traer de volta aos 200.000 mozos e mozas que emigraron nestos últimos anos, porque, de verdade, que mellor antídoto para poder frear a crise demográfica tan brutal que vive o noso país e que, por moito que o sigan negando, até o propio Foro Económico fixo público un informe no que di que por causa da emigración en Galiza nacen cada ano 1.500 nenos menos e menos. Creo que temos, desde logo, aí un reto moi importante polo que traballar. Estas son, polo tanto, as contas dun goberno sen ambición de país, atrapado no pasado e que non aprendeu das leccións que nos deixa a pandemia nin no económico, nin no sanitario, nin no social. E basta analizar as cifras para comprobar que o cualificativo de orzamento histórico non se sostén. Os datos teñen unha vantaxe e é que derrotan a propaganda de Feijóo. Primeiro dato. Se descontamos os 211 millóns de euros que se corresponden co IBE de 2017, o orzamento é inferior ao do exercicio pasado. Se o Goberno fixera ben as súas contas, estes cartos xa tiñan que estar gastados e, polo tanto, estamos vendo que aquí hai unha primeira falacia coa que se quere enganar a cidadanía deste país.
Segundo dato, se descontamos a inflación, que é importante, non? Porque mide a capacidade real de gasto que temos, o que vemos é que este orzamento é inferior ao de fai 12 anos. En concreto, 1.856 millóns de euros menos que os disponibles en 2009, se puxéramos isto en euros correntes. Terceiro dato, imos falar da débeda. Ben, a débeda tennos un custe en 2022 de 1.252 millóns de euros, que é 4 veces máis que o presuposto da Consellería de Industria. Eu creo que vir aquí a presumir, como fan constantemente, de que baixan a débeda é facernos trampas ao solitario. Mire, é que os datos son moi contundentes. Desde que chegou Feijóo á Xunta, a débeda pasou de 4.859 millóns de euros a 14.258 millóns de euros. En 2009 representaba o 8,6% do Produto Interior Bruto. No 2000, neste momento, é do 20,78%. E mire, señor conselleiro, o debate non é débeda sí, débeda non. De feito, nós sempre dixemos que a débeda é un recurso que ten que utilizar a Administración para poder beneficiar a cidadanía. É un recurso, ademais, fundamental para poder facer política económica. Quen demonizou a débeda foi a dereita, que até fixo leis para limitar a capacidade de actuación dos gobernos, que agora hai que suspender porque estarían poñendo en risco a miles de persoas. Esa é unha das leccións que nos deixa esta pandemia. Pero é que a cuestión é para que endebeda vostede este país, porque mellorou a sanidade pública, mellorou a educación pública, realmente temos un país que este en mellores condicións que fai 12 anos? Non. Non o temos. Temos un país cunha sanidade contra as cordas, con menos profesorado e con menos oportunidades para a xente nova. Entón, o que lle deixan vostedes a estas xeracións é unha débeda que outros van ter que pagar. É normal que diga vostede que non se teñen que preocupar por a débeda, non? Xa virán as xeracións que veñen detrás de nós a pagar a desfeita que vostedes están facendo. Cuarto dato. Non sei, poden tomar a palabra. Ben. Se non me dan portavoz. Ben, cuarto dato. Este goberno repite esa receita fracasada, que eu creo que a estas alturas xa só defende o trampismo, en fin, non sei se estamos ante un trampismo feijoniano, sí, de baixarlle os impostos os que máis teñen, porque fíxense, estamos nun momento en que a OCDE, Biden, os grandes organismos a nivel internacional, o que están dicindo é que os que máis teñen que pagar máis, porque hai unha injustiza fiscal moi grande e isto está supoñendo un problema para poder encarar os retos de futuro. E o que vostedes nos presentan aquí é xusto ese trampismo feijoniano, vir a decirnos que os que máis teñen que pagar menos. E temos o exemplo de como entenden vostedes coas rebaixas que fan no IRPF, as rendas máis baixas, que teñan unha base liquidable inferior aos 20.200 euros, aforrarán 20 euros ao ano. Creo que isto lle dá a cada cidadán para poder tomar un café. En cambio, un café ao mes, un café a semana. En cambio, se a base liquidable está entre 60.000 e 100.000, a rebaixa é de 495 euros, é dicir, 25 veces máis. E creo que hai un dato que é moi relevante, non? Só o 2,56% dos galegos e das galegas teñen unhas rendas que superan os 60.000 euros líquidos anuais. E se nos quedaba algunha dúbida de a quen queren beneficiar realmente con estas políticas, veñen as enmendas do Partido Popular para acabar de rematala, non? E xa a subida que vostedes prevían para rendas de máis de 100.000 xa a elimina o Partido Popular, porque efectivamente aquí vostedes están para defender os ricos e non os traballadores e as traballadoras. Creo que máis que rebaixa fiscal, do que tiñamos que falar era de farsa fiscal ou de injustiza fiscal. Iso é o que están vostedes defendendo nestas contas. En definitiva, vemos a uns orzamentos do goberno de Feijóo que son inútiles para sair da crise, que non reforzan os servizos públicos, que son inxustos no fiscal e que, ademais, están
cometendo un erro que eu creo que é imperdonable, porque nun momento no que se necesita un novo modelo económico, apostar pola ciencia e innovación, por captar o talento, por poñer en marcha realmente un plan de país transformador e ambicioso, vemos que o Goberno nin está nin se lle espera e sigue con unha rutina que é realmente preocupante. E estas son algunhas das razóns que nos levan a presentar unha emenda á totalidade, porque nós queremos que Galiza avance na recuperación económica, na creación de emprego de calidade, na sanidade, na educación e nos servizos sociais, que avance para que lle demos futuro á xente moza, que avance para que sexamos unha referencia internacional no coidado do medio ambiente e na loita contra o cambio climático, que avancemos cara a unha Galiza feminista, en definitiva, que avancemos cara a unha Galiza máis xusta, máis igual, na que poder vivir e traballar. E, lamentablemente, este non é o rumbo que teñen estes orzamentos que retratan a perfección a un goberno que pensa Galiza en pequeno. E isto queda moi claro cando ademais vamos analizando sectorialmente que é o que fan e que é o que debuxan estas contas. E quero empezar por un tema fundamental como é a sanidade. Se hoxe saímos á rúa e lle preguntamos a calquer cidadán deste país que opina a respecto de como está a sanidade e de que hai que facer, o que nos diría é que é fundamental que se reforce a sanidade pública do noso país, que se apoie a un personal que o deu todo e que chega exhausto a esta pandemia, non só chega exhausto por estes meses tan duros nos que tiveron que enfrentar unha situación que non coñecíamos, sino que chegan así porque levan 12 anos de recortes e privatizacións do Partido Popular. Reforzar a sanidade é o que faría un goberno decente, pero non é o que fai o goberno de Feijóo. Ao contrario, vemos como se despide a centos desos traballadores e traballadoras da sanidade que estiveron dando o mellor de si na pandemia e que serían necesarios para reforzar ese servizo público. E tamén vemos como teñen que dicilo unha cara moi dura para poder traer este Parlamento uns orzamentos que recortan en atención primaria, precisamente o que hoxe ten un problema maior porque hai unha situación de colapso evidente que denuncia todo o personal da sanidade e que están pasando cousas gravísimas. Por primeira vez na nosa historia, os galegos e as galegas non teñen garantidas cita presencial, que non se trata de recuperar o 60% da presencialidade, hai que recuperar o 100% da presencialidade que tiñamos antes, señor conselleiro, porque hai moitas consultas que se poden facer por teléfono, cuestións ordinarias. O que non se pode limitar é o dereito á cita presencial como se está facendo neste momento. E a súa resposta é recortar os recursos destinados á atención primaria. E temos que dicilo con toda claridade. Isto é indecente. Indecente cos profesionais, indecente cos doentes e indecente con unha cidadanía que deu un comportamento exemplar. E temos que facer memoria, porque os problemas da sanidade non empezaron coa pandemia, xa estaban aí. E hai síntomas moi evidentes na sociedade galega de como se manifestaron esos problemas. E todas recordamos, a Verín non se pecha, todas recordamos a dimisión en bloque dos xefes e xefas de servizo dos centros de saúde de Vigo, todos lembramos que nestos meses houbo denuncias á Consellería de Sanidade até dos colexios médicos por a falta de cobertura e todos e todas recordamos as movilizacións sociais constantes en defensa dun ben fundamental para esta sociedade como é a sanidade pública. Por certo, a última, unha manifestación masiva fai unha semana en Santiago. E é triste que a resposta do Goberno sexa a prepotencia, a soberbia ou as descualificacións das persoas que estaban ali manifestándose, incluídos moitos profesionais do sistema público. Fíxense, se descontamos a inflación, a atención primaria terá en 2022 277 millóns de euros menos dos que tiña en 2009. Parece incrible, verdad, despois de vivir unha pandemia, pero son os orzamentos que vostedes nos presentan. E saben por que pasa isto?
Pois porque a este goberno lle importa un pito que os profesionais estén exhaustos, que teñan axendas interminables, que vexamos até 3 semanas de lista de agarda para poder acudir ao teu médico ou médica de cabeceira, que hai que decir que un logro extraordinario do goberno de Feijóo. Un goberno que non aporta os recursos necesarios para acabar coas listas de espera que había en atención hospitalaria e, pola contra, o que fai é crear listas de espera en atención primaria. É un auténtico despropósito. E estes orzamentos demostran até que punto non queren rectificar e van a seguir coa súa política de acoso á sanidade pública. E no outro lado da cara vemos como, no outro lado da moeda vemos como, mentres continúa o deterioro da sanidade pública, van seguir drenando recursos para a sanidade privada e concertada. Son a área sanitaria de Vigo 159 millóns de euros en canons hospitalarios, concertos e subcontratación de servizos. En definitiva, estes orzamentos son unha ameaza para a saúde dos galegos e das galegas porque non recollen as actuacións necesarias para poder solucionar os graves problemas que ten a sanidade pública do noso país. Si pasamos ás políticas sociais e de igualdade, tamén vemos como seguen instalados na rutina dun goberno que arrastra os pés nestes temas. Vemos cousas que nos preocupan, por exemplo, que se recorten 675.000 euros en conciliación no ámbito local e para financiar medidas de corresponsabilidade. Saben a quen van a perxudicar fundamentalmente estes recortes? As mulleres deste país que siguen sendo as que fan as labores de conciliación fundamentalmente. Estas contas tamén deixan claro que a loita contra a violencia machista non é unha prioridade. Apenas hai un incremento de recursos despois dunha pandemia que puxo en evidencia a necesidade de reforzar os servizos para prever, detectar e intervir fronte ao machismo. E nós pensamos que nesta materia non é que vayamos moi rápido, é que vamos moi lentas e hai que apretar o acelerador. Por iso vamos a seguir reclamando que se destine o 1% dos orzamentos da Xunta a loitar contra a violencia machista. 1 de cada 100 euros, cando está en xogo a vida das mulleres, a nós non nos parece tanto, parécenos desde logo necesario. E se algunha lección nos deixou esta pandemia, é que debemos de prestarlle unha atención e un mimo especial ao coidado das persoas maiores. E, de novo, aquí vemos como o señor Feijóo nin aprende as leccións da pandemia e, desde logo, sigue pensando en pequeno porque mantén intacto o modelo que se faga negocio co dereito a unha vellez digna. E demostran que pensan máis en manter o negocio das súas empresas amigas que en coidar realmente as persoas deste país. Neste proxecto de orzamentos prevén financiar con 74 millóns de euros a multinacionais como DomusVi e a outras grandes empresas do sector, por certo, moitas delas que operan en paraísos fiscais. É dicir, empresas que non só fan negocio coa vellez, sino que, ademais, se forran con cartos públicos e que son defraudadores fiscais. Así é como entende o Partido Popular o coidado das persoas maiores. E logo temos que ver, ademais, como minten sobre as enmendas que presenta o BNG, porque hoxe vimos que nos acusan de querer recortar o que se gasta en política de atención ás persoas maiores. Non. Nós non queremos que se recorte. Na nosa emenda transversal, de feito, o que pedimos é que se incremente en 96 millóns de euros. O que queremos que se recorte é o que drenan as empresas privadas e que utilicen para crear unha rede pública de atención ás persoas maiores. E creo que hai un dato que deixa en evidencia a súa falta de compromiso neste ámbito. 12 anos, ningunha soa residencia de xestión 100% pública nun país envellecido e que non cumple as recomendacións da Organización Mundial da Saúde.
Eso sí, non está agora aquí a conselleira do ramo, pero está ben que prevexan unha residencia en Ribeira. Eu quero decir que nos parece que Ribeira necesita unha residencia. O que xa é casualidade é que dos 315 concellos que ten o país só se prevea unha residencia naquel no que orixe a conselleira de Política Social. Creo que un pouco de transparencia cos criterios e cos datos estaría ben. Levamos moito tempo pedindo que se nos diga cales son os criterios para a instalación de infraestructuras sociais e o que temos é a calada por resposta. E neste ámbito non podemos deixar de mencionar algo que nos preocupa, que é o recorte na protección e na inserción social. Estamos falando duns orzamentos que recollen 15 millóns de euros menos na Risga, cando temos 694.367 persoas en risco de pobreza ou exclusión social. Esta cifra non é un dato estadístico, son miles de persoas no noso país. Concretamente, é máis do que suman a cidade de Vigo e da Coruña xuntas, o 26% da poboación. E ademais sabemos, porque así nos lo indican os datos, que a pobreza está afectando máis ás mulleres e ás persoas maiores. E creemos que se debería de reforzar a política social neste momento e que estes orzamentos o que nos din con claridade é que non van a avanzar nin en inclusión nin en igualdade social. E neste ámbito, precisamente, creemos que os servizos públicos xogan un papel fundamental. Reforzar o sistema educativo público é unha cuestión básica para avanzar como sociedade e tamén en materia de inclusión social. E vemos como levamos durante estes últimos 12 anos un recorte acumulado no ámbito educativo de 2.400 millóns de euros. Estas contas de 2022 recortan en transporte escolar 6 millóns de euros, recortan en comedores escolares 1,6 millóns de euros, conxelan a formación profesional e apenas hai un incremento na partida de educación infantil, primaria e ESO, 4,5 millóns de euros, que casualmente é o incremento que vai para o ensino privado. E nos entendemos que é grave que tamén vexamos que no ámbito educativo, igual que está pasando na sanidade ou igual que está pasando no ámbito do cuidado das persoas maiores, este sexa un goberno que aposta máis pola privada que pola pública. De tal xeito que vemos como os centros privados e concertados reciben 262,4 millóns de euros. E isto mentre se están aplicando recortes na pública. Hai un dato que acaba de facer público o Consello de Contas que é moi significativo. Desde 2009 a 2019, a educación pública deste país perdeu 2.500 profesores no ensino non universitario. É un retrato demoledor do que vostedes están facendo. Igual que siguen reducindo no apoio á lingua e á cultura, asfixiando todo o que ten que ver coa normalización lingüística, non só fan un decreto para que o galego salga da escola, sino que tamén siguen mantendo uns orzamentos que son o 50% do que había fai 12 anos, e creo que o mellor símbolo de como conciben vostedes a política cultural a vexamos en que mentres os nosos creadores e creadoras viven unha crise moi importante, a Xunta destina cada día 27.000 euros a manter abertas as instalacións da Cidade da Cultura. Pensan máis nos edificios que nos creadores e nas creadoras deste país. Vemos tamén como, con preocupación, o que está pasando coa vivenda. Neste ámbito, a política de Feijóo é unha política fantasma, porque recortan e non executan os recursos que temos. Aquí vemos, por exemplo, no orzamento de 2020, programa de acceso á vivenda con 27 millóns de euros, executáronse 10 millóns de euros. En 2019,
peor aínda, no 2018 as cifras aínda máis desastrosas. Gastaron o 0,5% da partida de acceso á vivenda. Isto é bochornoso e define até que punto vostedes non están atendendo a uns dos principais problemas que ten o noso país e moi concretamente unha mocidade que logo vemos que ten unha das taxas de emancipación máis baixas de todo o Estado. Tamén nos preocupa como actúan vostedes nunha materia como pode ser a cuestión do emprego. De feito, vemos como a sección Economía, Industria e Emprego está sistemáticamente nas que teñen un menor nivel de execución. Estamos falando de media que un 40% do orzamentado non pasa do papel. E hai algunhas partidas, por exemplo, na área de emprego que son un auténtico escándalo porque realmente non executan nin o 5% do que está presupuestado. Isto tamén demostra até que punto canto hai de ficción nestos orzamentos. A nosa preocupación, por o tanto, ante unha situación na que o mercado laboral no noso país ten moitos problemas. Temos un problema gravísimo de migración de xente nova. E a isto temos que sumar algo que nos preocupa, que é a tendencia negativa que estamos vivindo nos últimos meses e que contrasta co que está pasando coa media do Estado. Setembro acabou con 5.241 persoas menos afiliadas á Seguridade Social. Outubro confirmou esa tendencia á baixa, con un incremento do 0,61% na cifra de desempregados e todo isto tendo en conta que, ademais, temos nos ERTEs a máis de 8.000 persoas que non computan nas listas do paro. Por o tanto, vemos como se está nunha tendencia que, de consolidarse, agravaría un problema estrutural que temos, porque en Galiza temos unha taxa de emprego e unha taxa de actividade moi baixas e isto significa un lastre á hora de como enfrentar a recuperación e nos creemos que aí hai que apostar claramente polos sectores productivos. E este país necesita un goberno que, cando hai un problema, busque solucións. Eu invito as súas señorías a que busquen nestos orzamentos cal é a partida na que a Xunta vai apoiar a intervención pública de Alcoa. Por que non recolle unha participación da Xunta nesa intervención pública de Alcoa? Búsquena. Eu dígolles que non a van a topar, porque realmente temos un goberno que se definiu moi ben estes días co que fai. É moi fácil ir á solución, sacarse unha foto e vir cas mans baleiras e simplemente criticar, ou tamén é moi fácil ir pola mañá a Burela a unha manifestación a decir que se apoia a comarca da Mariña e logo vir pola tarde menos de 6 horas e votar en contra do plan de industrialización que defendía o BNG. E o grave é que aquí non teñen ni unha soa proposta de calado, nin para o naval, nin para o textil, nin para a recuperación do noso sector bancario, nin para poñer a innovación no centro, nin para facer do mar e do medio rural un elemento de desenvolvemento e unha palanca de cara ao futuro. Vostedes, señorías, non teñen solucións nin alternativas nestos problemas. Tampouco enfrontan o debate sobre o gran reto ambiental que temos por diante, a necesidade de que nos poñamos a traballar para que haxa un coidado do noso medio e contribuamos desde aquí a frear o cambio climático. Vostedes, por a contra, fan un uso perverso da realidade. Necesitamos enerxías renovables, sí, pero non un boom eólico depredador que pon o noso medio rural ao servizo das eléctricas, nin tampouco, señorías, un modelo de xestión da auga onde vemos que non hai planificación, a Xunta non fai absolutamente nada e o que fai é actuar con autoritarismo á hora de negociar un novo marco que regule a lei da auga. E volvemos a repetilo, por moito que o digan, detrás desa lei da auga o único que hai é o intento de incrementar a factura nun momento no que é o que menos necesitan a xente do noso país. E como o tempo se fai moi pequeno, quería referirme a dúas cuestións finais. Falou o conselleiro sobre que este modelo de financiamento hai que revisalo.
parécenos ben, estamos de acordo, levamos moito tempo dicindo o mesmo. E eu creo que estaría ben que Galiza falase, porque até o de agora o que tivemos foi a un presidente que estivo calado durante estes 7 anos mentres ese sistema de financiamento nos discriminaba e non se moveu ni un só dedo para cambiálo. Resúltame chamativo que se diga que as negociacións foron opacas. Quen asinou o actual sistema de financiamento foi o presidente Feijóo do seu puño e letra. Por lo tanto, a responsabilidade é de quen acepta unha negociación que vai en contra dos intereses de Galiza. E a nos preocúpanos que este sistema que leva 7 anos caducado, pois non coñezamos cal é a posición do señor Feijóo. Mañá Feijóo vai a ir a unha xuntanza na que os deputados e deputadas deste Parlamento non sabemos que vai defender. E non o sabemos porque aquí non chegou ni unha soa proposta, ni un só documento, ni unha soa cifra por parte do Goberno galego. E así o que veremos é un novo exercicio de propaganda, non a defensa dos intereses do país. Eu creo que o obxectivo dun sistema de financiamento non é tender pontes. Para nós, o obxectivo do próximo sistema de financiamento é que Galiza reciba un trato xusto, porque temos necesidade de mellorar o actual sistema de financiamento que claramente nos perxudica. E creo que o ataque que fan á bilateralidade nesa negociación o que esconde é a súa falta de confianza no país e que siguen pensando Galiza en pequeno e non confían no potencial que temos. Nos non vivimos da solidaridade de ninguén, vivimos dos cartos que pagan os galegos e galegas que cos seus impostos son quen están sufragando a sanidade e a educación. E mire, sobre os Next Generation, pois a nos gustaríanos que se nos aclaren. Primeiro, porque a Xunta actúa coa opacidade que lle critica o Goberno central, porque a estas alturas, cos únicos recursos que vai haber para financiar a recuperación, non coñecemos tampouco cal é a proposta. Cales son os proxectos que a Xunta vai impulsar? En que consisten? Canto emprego van crear? O único que temos é unha sucesión de datos nos que as cifras moitas veces non cadran e nos que se ocultan os elementos fundamentais para poder tomar decisións. E claramente o que veremos de novo, eu creo que, e isto digo con tristura, porque me parece que é unha irresponsabilidade, son como 4 ou 5 grandes empresas van a acabar levándose o montante desos fondos e vai non pagar a maioría social con recortes nas pensións ou con recortes nos dereitos laborais. E isto é o que non pode producirse. En definitiva, señorías, nos recollemos o guante do conselleiro, nos temos a vontade de poder mellorar estas contas porque é necesario que haxa cambios sustanciais. Agardemos que no debate das enmendas non vexamos de novo o rodillo absolutista do Partido Popular pasando por riba de todas de cada unha das propostas que presentemos desde o BNG. Moitas gracias.